días, saúdos á sede da Fundación na Coruña, na que hoxe nos atopamos. Acolle ata o vindeiro 31 de agosto a mostra A Nosa Arte, colección do Parlamento de Galicia. Que se vai atopar o público que a visite? Pois unha escolma de 40 obras que ofrecen unha perspectiva artística galega dos séculos XX, principios do XXI. Unha mostra esta que antes de recalar na Coruña estivo xa noutras cidades como Ferrol, Pontevedra, Vigo, Lugo ou Ourense. O comisariado desta exposición corre a cargo da Real Academia Galega de Belas Artes, en concreto de 3 dos seus académicos. Un vai estar hoxe con nos neste encontro digital que lles imos ofrecer a todos os seguidores de La Voz de Galicia a través das nosas canles habituais. Unha mostra esta que o dito, como lles anunciaba ao inicio, poden visitar ata o 31 de agosto en horario de mañá e tarde de luns a sábado aquí na Fundación da Coruña. Tres convidados hoxe aquí con nós para desgranar todo o que hai detrás desta exposición e para falarnos tamén do importante papel institucional na arte e na cultura. Miguel Ángel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia, que tal? Moi bo día. Bo día, encantado de estar aquí. Gracias por acompañarnos. Manuel Quintana, presidente da Academia Galega de Belas Artes, eu pido tamén bo día. Hola, bo día. E completando, como cada uno dos nosos convidados de hoxe, Felipe Senegal, que un dos tres comisarios desta mostra, desta exposición tamén. Moi bo día. Moi bo día. E vos comezar falando dese propósito que ten o Parlamento de Galicia de democratizar a arte, de achegala a todos os cidadáns. En que se traduce, presidente, ese compromiso? Bueno, o compromiso tradúcese en varias cousas. Primeiro, que a sociedade conozca a importancia desta colección, era unha forma de abrir o Parlamento e tamén un mecanismo, digamos, de reclamo, porque a xente dirá se esta é unha mostra representativa dos 400 cuadros de obras que temos no Parlamento, que como se pode ver son todos de calidad, pois a xente dirá se isto é o que ten, se é unha mostra representativa que poda haber aí dentro desas paredes do Parlamento. É un mecanismo indirecto de que a xente veña a conocer o noso traballo parlamentario. Me parece que esta é a clave do que nós entendemos por un Parlamento. Non somos o Parlamento, hai que presumir de algo, sobre todo canta verdade, máis eficiente de España. Somos o Parlamento que máis traballo productivo ten o menor custo. E encima colocamos aforos. Eses aforos, o que decidimos é, tirando do noso remanente, que nada que non sea gasto consolidable, pois decidimos que o mellor era invertirnos en cultura. Unha das formas de invertirnos en cultura é comprando arte, porque iso acaba se transformando no patrimonio de un pobo. Como seleccionado, contarán despois, non é fácil, pero me parece que é un esforzo grande o que fai o Parlamento, generando aforros e ao mesmo tempo provocando unha inversión en arte que desde logo considero que é un patrimonio para un pobo e que deberíamos de axudalo. Independiente da política cultural que tamén facemos apoiando ou mercando aqueles libros que consideramos que son de interés para difundir dende o noso Parlamento. Todos os libros que patrocina o Parlamento non poden ser vendidos. Son libros que hai que regalar, donámolos a bibliotecas e aos ciudadanos que nos veñan a visitar e outros mercámolos porque consideramos que poden ser de alguna maneira difundilos tamén dende o Parlamento a contribuir a fomentar tamén a cultura. Un dos exemplos dese compromiso que ten o Parlamento de Galicia, ese acordo que manteñen desde o ano 2022 coa Real Academia Galega de Belas Artes. Contennos os dous presidentes do Parlamento da Real Academia, como se fraguou, como foi, que aspectos contempla este acordo? Eu podo dicir como empezou. Vamos a ver, levamos moitos anos invertindo en arte, pero non había un criterio de selección. O criterio estaba o que decidira, pois, o presidente do Parlamento, ou presidenta,
ou aquela persona na que delegara. Eu, no ano 97, a min díxome Leira, oye, ti que che gusta, tiñas que encargarte desto, García Leira, que foi un presidente do Parlamento. E claro, isto entendo que chega un momento que non podía seguir así. Non podía seguir así. Ten que haber algún criterio, porque nós somos ora moi demandados, hai moita xente que quere ter obra no Parlamento, ou o Parlamento, unha vez que ten aforros, decide comprar. Claro, nós non podemos seguir só o criterio dunha persoa, porque se montamos unha comisión xa teño claro que non compramos ningún cuadro, porque sería moi complexo. Entonces, vamos a buscar quen sabe desto. Quen sabe? A Real Academia de Belas Artes, que ten, pois, entre outros, unha serie de membros académicos que son os que nos asesoran. Eles non entran no custo, no precio. Eso é un traballo xa que sí que entra a presidencia tendo en conta os aforros que temos e a disponibilidade. Eles entran no criterio de decir se unha obra é tributaria ou non de ser, de poder estar no Parlamento como sede da primeira, como é a primeira institución da nosa comunidade autónoma. E desde o ano 2022 o están facendo. Sei que é un traballo moi complexo, porque entre artistas dicirlle a un que non é merecedor, vamos a decirlo, de ter unha obra no Parlamento, entendo que non é unha cuestión fácil. Pero ese traballo eu agradeco moito, porque a mí me quitan tamén un peso de encima e aos diputados ter que rechazar unha obra, e iso están facendo eles. Polo tanto, un merecimiento. Así empezou todo. Que outros aspectos destacaría o presidente da Real Academia dese acordo que manteñen desde hai 2 anos? Bueno, a ver, nós como Academia vamos a estar sempre ao servicio da cultura galega nos ámbitos de protección, de conservación e enriquecemento do noso patrimonio cultural. Entón, aquí quería facer un pequeno paréntesis. O acordo é anterior ao 22, me parece que case vai para 6 anos. Por aí, me parece que é do 18 ou 19, por aí. Entón, cando o presidente se dirixe a nós para nos termos que el, ca preocupación que el acaba de transmitir de que dentro da Academia a Academia asesore ao Parlamento en esta cuestión tanto de colección como de adquisición ou de entrada en depósito e de enriquecemento da colección e conservación da colección, pois nós non podemos decir que non. Non podemos decir que non. Na nosa Academia hai pintores, hai escultores, hai 7 seccións que representan a distintos terreos do que é a cultura artística en xeral. E a partir dese momento, na Academia nomease unha comisión da que forman parte 3 académicos. Un deles está aquí con nós, Felipe Senén, que é experto da sección de Museoloxía e Arqueoloxía, Vitoria Carballo Calero, que pertence á sección de expertos nas artes, e Carlos Valle, que tamén está en Museoloxía, que era exdirector do Museo de Pontevedra. Esa comisión ten o cometido de asesorar, de valorar e estudar as propostas que chegan desde o Parlamento. O sea, nós non xeramos propostas, simplemente, digamos que estímase, como ben dixo o presidente, estímase se unha obra ten a consideración suficiente e a calidad suficiente para entrar no Parlamento ben en cesión, como cedida durante en préstamo, digamos, e logo como adquirida para a colección do Parlamento. E ese o cometido da Academia dentro do ámbito sempre da calidade. Como el di, nós non entramos en terreos de especulación económica porque entendemos que non é o noso cometido. E iso é a base do acordo ese que
que se firmou co Parlamento de Galicia e que a nós, por suposto, como Academia, pois nos satisface moito, non? Porque tamén un recoñecemento a unha laboura que está facendo a Academia moitas veces en silencio, moitas veces non moi coñecida, de preocupación, pois, non tanto por esta colección, sino por cuestións como obras que se poidan perder, cuestións de tanto arquitectónicas, musicais, de todo o que é o acervo cultural de Galicia. E na outra fase, esos tres comisarios, non? Juan Carlos Valle, Victoria Carballo Calero, Felipe Senén, López hoxe aquí con nós. Como completamos este círculo? Pechámolo con vos, co voso traballo nesta mostra na nosa arte. Ben, o Parlamento, como sabemos, nace no ano 1981, vai xa cumplir medio século. Si ben a historia da arte de Galiza pois é moi de atrás. E é certo que hai un artigo 46 da Constitución que di que os poderes públicos garantizarán e promoverán o patrimonio cultural dos povos de España. E eu felicito pois esta iniciativa de un lugar de palabra, de un lugar de encontro, de un lugar de consenso, con tanta historia nesa encrucillada que abre camiños, que abre portos, que é Compostela, que ese Parlamento pois abra unhas xanelas á creatividade, non? E ademais, pois hai que dicir que os presidentes e as presidentas, eu conocín a filosofía de Victorino Núñez e teño que dicilo, esa formación galeguista que viña de Vicente Risco, moi de que somos o que presentamos e como presentamos, e o Parlamento é un pouco un escenario do que somos. E un pouco por ese espírito, palabra tamén moi de Risco, foise creando unha buísima colección do que é a arte dos renovadores, non? Que ven a ser o noso século XX. E é certo que Galicia, pese ao que se diga e aos tópicos que hai por aí, que non é un país de pintores, non, os que nos falta é a nosa posta en escena, pero por parte de todos. É un país dos millores coleccionistas a nivel privado que non sabemos, incluso de España. É certo que os museos que temos na nosa terra, pois moito se debe en Lugo ao seu antigo director, o Vázquez Núñez, do Museo de Lugo, a Hilarri en Pontevedra, o famoso Filgueira Valverde en Pontevedra, que fixo tanto, non? Hilarri, xa digo, que en Vigo e Vázquez Seijas en Lugo, pois esa xente tiña unha sensibilidade. E hoxe eses museos teñen unha representación non con souvenirs, sino con obras significativas. E o Parlamento de Galicia, pois por esa sabiduría, pouco a pouco foi collendo obra significativa dos propios renovadores. Por exemplo, Carlos Maside está aí, Laxeiro está aí, Seoane está aí. Quizá no futuro veñan outros legados, pero polo de pronto están aí. Este mundo dos artistiñas, o Parlamento ten a colección magnífica de un dos máis grandes creadores que dio o século XX en Galicia, non? E que espero mellor futuro para canto significa que é noso Xaime Quesada. Ademais, ten un cuadro moi emblemático que mesmo para min podía ser, bueno, con estas comparacións que sempre facemos, o noso Guernica, que é o Can Azul, non? Donde está toda esa filosofía de un contrafío, un contrapelo, como era Xaime Quesada, a poesía de Rimbaud, de Verlaine, pintar un can roxo entre bailarinas, músicas, algo que se está desfacendo, un pouco a crítica social do momento gris da longa noite de Pedra, da represión, tamén é certo que está aí, non? E entón, pois, ir recollendo cada vez obra máis significativa, como este peteiro, que é
un pintor moi representativo no noso tempo aquí na cidade da Coruña, pois o Parlamento ten unha obra moi emblemática deste gran e malogrado pintor coruñés. E é certo que andar aprendese andando, a cantar cantando, a escribir escribindo, e as coleccións vanse facendo tamén en función do camiño que se leva andado, non? Pero eu diría que das casi 400 obras de pintura e escultura que ten, esta selección de 41 que hai aquí é bastante significativa, non? Para seleccionar hai que facer un pouco un xogo de xedrez, non? Que seleccionas, porque a cronoloxía e a secuencia dende os renovadores, os novos, hasta as movidas da trasvanguardia e todo iso tamén está en función dos espacios, dos tamaños, non? Este é un xogo, casi un parlamento, de diferentes épocas, de diferentes sensibilidades, de diferentes tamaños, non? Que axuda a axilizar un pouco a mentalidade, non? Nos somos tamén en función, palabra moi dos orensáns, enxergamos, non? E digo sempre, enxergar é poñer os 5 sentidos máis un Espírito Santo, que é a intuición, e indudablemente a sabiduría que un vai facendo no camiño e nas lecturas. Bueno, pois hai que xugar co material que se ten, hai que buscar unha forma cronolóxica de encauzala para a didáctica, aínda que hoxe hai conservadores e directores que falan de o diálogo de unha obra con outra. Tou por loutou, dirían os de antes, non? Sempre hai diálogo con todo, pero a didáctica é a cronoloxía, como empezou isto, como vai evoluindo hasta un arte que te emociona ou que te provoca, como incluso pode haber hoxe, non? E así entramos no diálogo que é a arte. Os griegos decía que era a relación dunha parte que é inmediata e todo co conxunto. Os dadás, naqueles anos 20 e 30, decían que a arte era merda e que a arte era produto de droguería para os burgueses, que se compraban os lienzos e as pinturas. A Academia, sin embargo, e isto sabe moi ben Manolo Quintana, que nos acompaña aquí, que a arte ten unhos presupostos que hai que saber, tanto de historia como de técnicas, que é importante, non? Despois tamén os medios influyen enormemente, pero que sí é certo que o Parlamento está abrindo, e esa é a palabra, a unha gran colección para ambientar. Non é un museo, é algo que te vade e algo tamén, e ademais eu quero felicitalo porque vou con moita frecuencia con grupos a ver aquelo e atenden maravillosamente. Danche un pequeno catálogo donde se explica todo o que hai. Vense cousas que forman parte da ambientación dese edificio de Andrés Reboredo, que foi un referente, non? Como, por exemplo, o de unha figura fundamental na arte contemporánea, pero dentro da historia da arte tamén, que é Isá Díaz Pardo. Tuveron moi boas vistas aqueles presidentes no momento de chamalo para facer un vitral, donde Isá Díaz Pardo pon no centro o símbolo dos vellos galeguistas e do seu pai. Non pon o cáliz do Grial, nin pon o Fouciño, nin outras historias. Pon o pórtico no país dos pórticos. Era o símbolo de Sargadelos. Camilo Díaz Baliño soñou sempre co Aragael, co pórtico, no país do pórtico da gloria, un país de entrada e saída, que sabe recibir, que ten un arte indudablemente moi mestizo, non? Pois indudablemente aquelo que é tan cristiano como tan marxista, polas obras coñecerédelos, non? E entonces, a través de un paseo polos corredores do Parlamento, podedes entrar na nosa propia historia, que vai moito máis atrás do ano 81. Eu a Miguel Santalices escoiteille falar que lle gustaría ter cousas de aqueles precursores da época de Murguía, un Parada Justel, un Ovidio Murguía, un Avendaño, aquelo que lle dicía Murguía, seu fillo, pinta como Avendaño, aquelo que se perde, a arqueoloxía, as tradicións, estas cousas. Ben, eran pinturas moi daquel momento en relación ca poesía de Rosalía, non? O sea que un paseo por esta exposición é un auténtico debate
entre diferentes espíritus de diferentes épocas dos nosos avós, dos nosos pais e incluso da nosa xeración e incluso máis nova, rompedoras que xa non usan o lienzo, que usan calquer material que topan por aí. Pero tamén con algo característico, non? Aquelo que dicía Isaac, que fai da arte industria, que fai da arte, pois incluso comercio e da tradición, dicía que as formas son códigos de comunicación. Sendo códigos de comunicación, son un idioma. E se son un idioma, teñen un orixe no cal radica a súa originalidade. E detrás de todo isto hai unha figura para min importantísima que é a que lle dá corda ao propio Castelao, a xeneración Nós, co seu realismo máxico. Está todo moi teorizado, un grandísimo intelectual que dicía que ser diferente é ser existente, primeiro ser humano con base da sociedade, que indudablemente é Vicente Risco. Pois naqueles pintores como é Maside, como é Laxeiro, o mismo Sucasas, está pintando algo moi noso, esa interacción da paisaxe coa paisanaxe, non? Esa especie de panteísmo tan noso, non? Pois a través de moitas obras vemos eso, non? A Belenda, que aquí o tendes, o mismo Virxilio, é casi un mundo moi bucólico, un xogo da oca en busca do paraíso perdido. María Antonia Dans, que aí está o fondo. O sea que é unha arte que ten súas características. E iso sí, e vexo que hai unha loita no Parlamento que creo que é o déficit que temos a nosa posta en escea a través da crítica, a través dos medios máis alá, ti un amigo meu, desas aburridas provincias, a veces, non? Nas cales nos queren acuñar aí, pois hai unha galeguidade importante, non? Ia preguntarche por eses autores, non? Pero xa os mencionaches a gran maioría dos que forman parte desta exposición, que se pode visitar aquí, como dicíamos, na Fundación da Coruña, en dúas das súas plantas. Como foi ese proceso? Que criterios primaron máis? Os xeográficos, os de calidade, os expositivos? Houbo moito debate entre os tres? Sí, hai un principio moi fundamental, que son dúas cousas. Primeiro, coñecer ben a colección e coñecer a secuencia histórica dos máis antigos, dos clásicos, os rompedores contemporáneos. Logo, o sitio onde vais a expoñer, porque é certo que aquí neste diálogo hai grandes formatos, como o do noso querido amigo Manolo Quintana, que é unha obra, ou de Antón Lamazares, que é inmensa, ou un magnífico Lugrís, que ten a colección, un Lugrís moi representativo. A veces non entran polas salas, non foi este o caso, pero si houve casos. Algún Quesada gustáballe moito que eu estou defendendo aquí, a posta en escea, en marcos feitos cunha gran calidade, pero claro, había que desatornillar o marco, ou a obra corre peligro, ou sea que eso crea moitos problemas. Bueno, pois analizado o sitio e obra que tes, sobre todo a cronoloxía, non? Esa didáctica do máis antigo ao máis contemporáneo, que a veces non se consigue, non? Porque hai que buscar unha relación incluso do contido do cuadro co que está enfrente de un con outro, que non haxa pois peleas, que a veces unha obra con outra encóntranse, non? Eso aínda sendo da mesma época. Pero claro, sobre a mesma actuación, sobre o terreo, como a veces tamén fan os arquitectos, vanse susanando ideas, non? Este é como un xogo casi de mariquitas, non? Nunha mesa, pos o plano do lugar onde vas expoñer. E logo con cromos, nese espacio vas colocando cada cromo no seu sitio. Todo vai quedar moi ben, non? Intercambiando por cronoloxía e tal, pero logo chegas ao terreo e ves que as cousas non funcionan. O sea que é un proceso hasta a posta en escea final, que podemos dicir que a exposición queda feita, non?
Dicía ao inicio que está ata o 31 de agosto aquí na Coruña, pero xa pasou por moitas cidades. Que retorno lles chegou? Seguro que os tres, non? De como foi, iso axudarános a saber un pouco cal poderá ser tamén a acollida que se lle dá esta exposición aquí na Coruña, que lles teñen comentado. Home, eu creo que generou moita expectación nunhos sitios indudablemente máis que en outros, pero depende tamén moito do que decía Felipe, que era, claro, hai uns 20-25 cuadros que é a matriz da exposición. Esos van ás 7 grandes cidades, foron ás 7 grandes cidades. Eles, con bo criterio, xogaron tamén co localismo. Si imos a Ourense, vamos a primar eses 20-25 que teñen que estar forzosamente, pero cargamos un pouco a exposición cos ourensáns. Si vimos a Coruña, mantéñense eses mesmos 20 cuadros, pero cargamos cos que son da Coruña. En Pontevedra igual, en Vigo igual, co cual estábamos transmitindo un mensaxe de que, bueno, hai algúns que teñen que ser representativos da historia de Galicia sempre por riba de todo, e hai outros que tamén ten un peso da localidade de onde proceden. Claro, todo isto gestouse, é fácil de contar agora, pero é difícil de artellalo, porque nós necesitábamos primeiro a complicidade da Academia para que a Academia entrase nun proxecto no que para eles iba a ser duro ter que rechazar obras e ter que seleccionar obras. Eu isto o entendo. Entre artistas, facer isto é complexo. E segundo, nós tiñamos que artellar onde ubicar locales. Non podíamos, porque se temos que pagar todos os sitios onde o levamos, se nos iba prácticamente o presupuesto de 2 ou 3 cuadros dos importantes. E aí entra a banca, a fundación. Gracias á fundación, pois nós tuvemos a oportunidade de terminaba unha exposición en Ourense e xa estaba artellada a da Coruña. Terminaba a da Coruña, é un exemplo, e xa estaba artellada a de Pontevedra. Foi todo un, digamos, un esquema tan ben ensamblado que foi gracias á colaboración, desde logo, de a banca, por eso eu sempre defendín a aposta cultural da Fundación por a cultura, que o demostrou claramente ora co tema do Parlamento, inda que eu sei, eu presumo, sempre digo que temos a mellor colección de arte galego contemporáneo pública, porque a mellor, indudablemente, a teñen a banca e a Caixa Galicia, co seu proceso de fusión, teñen os mellores cuadros. Eu falaba Felipe do cuadro do Can Azul. Claro, o Can Azul é un gran cuadro, pero o mellor cuadro de Quesada teñeno eles, que é A piel de la música, que é un cuadro que presenciei eu como foi, ten unha historia moi bonita, que é a dese cuadro, que foi na exposición en Europa, pois un señor, no Parlamento Europeo, un señor, un armador griego, pois encantoulle aquel cuadro, dicía que quería aquel cuadro o precio que lle puxeran. Quesada era un irreverente con todo, dixo. 100 millones, daquelas, 100 millones de pesetas estamos falando. O armador griego, pois, non estaba dudoso, e aí entraron os directivos de Caixa Galicia, en concreto, creo que unha persona clave nesto xa faleceu, que era Naveiro, non sei se alguén se acordan del, dixo que tiña que consultalo, pero por riba de todo ese cuadro quedaría en Galicia. E o cuadro quedou, está hoxe a propiedade da Fundación. Entón, quero dicir, con isto, e aquí está Maritere, que é a representante da banca, eu quero lle agradecer ese esforzo que fixeron, primeiro por entendernos, por aguantarnos e por saber coordinar o que foi un proceso tan complexo que ainda non acabou. Ao mellor estuvemos falando ahora a ver se podemos levála a Madrid, que creo que sería pois unha culminación tamén desta gira interesante, porque de levála xa por Europa adiante non la piden, tamén non la piden de Argentina, Uruguai e por aí, pero ese xa é un tema moi complexo
porque para levar... Teñen dereito, cuidado, porque a emigración o favor que nos fixo a emigración só lo sabemos co paso do tempo, pero non sei como se podría estudiar eso. E depois tamén temos unha deuda que non sei como facelo, que é as esculturas non nos podemos sacar, porque sería onde vamos coas esculturas de pedra enormes, ou onde vamos cos leiros, por aí temos dúas pezas de leiro de Manolo Paz, que son unhas pedras, que eso non o podemos sacar do Parlamento. Entón, eu insisto moito no mecanismo indirecto. Se vedes o que temos aquí, imaginado que pode haber ali. Entonces, hai que vir ao Parlamento para ver a grandiosidade de toda a exposición e, de paso, tamén vedes o que non podemos sacar dali, non? Nos imos amosar tamén aos seguidores de La Voz de Galicia algúns dos cadros das obras que forman parte destas 40 obras. Contadenos vos tamén que vos chegou, que comentarios durante todos estes meses, que opinión, supoño que o comisario interesaralle moito non saber a opinión do público, que vos chegou durante estes meses da selección feita na nosa arte. Sí, Felipe. Bueno, a min isto sempre me preocupa moito a didáctica, non? Pero a didáctica acompañada do ser humano, que hoxe todos son intelixencias artificiales, non? A chegar. E hai visitas, aquí fixéronse moi ben, acompañadas e explicadas, non? E, sobre todo, incidindo pois nese evoluir das pinturas, da forma de crear no século XX, non? Donde confluyen tantos ismos, non? Donde, frente a ese decadentismo da máquina que parecía que iba a uniformalo todo, aparecen individualidades que empezan a rompelo. E entonces empezar a explicar por aí. E dentro dese mundo que hai pois interrelacións, aparece pois este noso cabo do mundo, que é Galicia, con creadores con teoría, non? Con unha profunda teoría, xa dende o propio Murguía, o propio Castelao, non digamos Vicente Risco e Carlos Maside, non? E como alguén tomou todo eso e fai algo moi novedoso no mundo, como é Isá Díaz Pardo, con Sargadelos, co Castro, con o propio Museo Carlos Maside, con un IGI, Instituto Galego da Información, contribuindo pois á normalización de unha cultura con un peso específico, que ademais a nosa cultura pois ten unha tendencia tamén ao esperpento, non? Esa dignificación que dicía a xeneración nós é algo que hai que buscar e algo que se expresa en todos estes creadores, non? A min, por exemplo, gústame moito entrar no mundo de Maside, non? E ver seu estudio como dignifica a paisaxe, non? Paisaxes que incluso pois hai unha convivencia, unha interrelación co ser humano que triunfan en Colmeiro. En Colmeiro hai paisaxes que dan frío, que notas hasta o cheiro do centeo cando se corta, non? E logo, se explicas toda esa historia de un emigrante, dun exiliado en Bos Aires, como é Colmeiro, moito máis, non? E logo, Laxeiro, que é un tipo contra todo, é un rompedor, é que vai a cabeza máis rápido que a súa técnica de pintar, non cuida para nada. Logo tamén ollo que son pinturas, non como Manolo, que é un perfeccionista, Manolo Quintana, que cuida as súas, son pinturas eternas. Laxeiro non cuida o colorido, non cuida moitas cousas, e hai craqueleos e hai cousas, pero é que en Laxeiro, explicando eso, por exemplo, está todo o mundo dunha fantasía que el creaba, que non os historiadores e os críticos non a desenvolven ben, que é a Romea. Laxeiro é o pintor oficial da Romea. El é como Velázquez de un condado que ten o seu conde, a súa condesa, o toliño que anda por aí, o secretario e o pintor de cámara oficial que é Laxeiro. Entonces é unha xente de taberna, de empanada, do antroido, moi erótica, e todo eso
vai no retomar e vai no cambiar su casas que ali está enfrente, non? Que é curioso como retoman esos camiños, vannos cambiando e con moita personalidade. Su casas economiza a pintura que hasta trasluce o que hai detrás. Non, Laxeiro pois deixa correr un cardenal por ali e ali queda como elemento de fruición estética, non? O sea que hai moitas singularidades dentro desa pintura. Logo, explicar que a Coruña, como un punto e aparte, pois crea un surrealismo mariñeiro moi propio que efectivamente é urbano lugrís, non? Esas pinturas que tamén van acomodadas en relación co seu contexto, moi buscando unha decoración, que hoxe non se pensa eso. Cuidado que eses murais de lugrís teñen relación cas mesas, cas lámparas, ca barra. El decoraba como se fosen tabernas de vellos mariñeiros. Unha cuncha de vieira que pende de un fío, detrás unhos arcos, e máis alá unha cidade asolagada, submarina, non? Todo unhas fantasías da nosa Atlántida, non? E eu diría que todo este mundo está moi en relación ca pintura occidental, atlántica, que Sada dicía moito, que nunha ocasión falando con Dalí, el dicía que na pintura galega non había moita tendencia o color, que eu creo que si hai, que é unha pintura de néboas, de brétemas, de grises, e esta historia. Pero si é certo, Tino Grandío, a gran Tino Grandío, para min equivale moito ás poesías de Morriña de Manuel María. Se eu tuvera que ilustrar versos de Manuel María, ou mismo de Novo Neira, tan de paisaxe, pois collería a Tino Grandío, que el esfuma todas as figuras que fai, incluso as súas Venus. A súa Venus era Marisa Medina, aquela presentadora de televisión, por certo, cuadro que está en San Caetano, nun despacho, que, por certo, debía de estar nun museo. Cando son obras tan representativas, pois, se non circulan por aí, deben de estar á vista, como é aquí o caso do Parlamento. O sea, que aquí, dando un paseíño, pois, mirade, este mismo cuadro, tan sinxelo, pois é de unha muller moi vinculada ao mundo franciscano. É a sobriña do padre Juan Legísima, Carmen Legísima, unha pintora que fai moi pouquiñas cousas, moi limitada, tamén é certo, pero con certa poesía. E vendo a Carmen Legísima, pois vemos a Mercedes Ruibal ou a María Antonia Dans, que en realidade están pintando poemas. E se unha boa persoa, cunha boa didáctica, explica isto, che vai relacionando. Eu noutronte estuve con un grupo que levei un disgusto, teño que dicilo, e conocino moi ben, e falei con Rosalía Dans para recuperar a casa de María Antonia Dans. A casa de María Antonia Dans en Curtis era o seu locus amoenus, o lugar de inspiración, a cociña bilbaíña, a lareira, a sella de Betanzos para buscar a auga, o chinero, o alzadeiro, hasta un sombreiro San Cosmeiro, un pano de cachimir tan galego. Bueno, comprouse a casa, actuaron aí, pero actuaron borrando un pouco todo aquelo. E doiche, porque entendendo aquela casa, entendes moi ben esas pinturas, casi poemas, reivindicando os lugares de inspiración que che diron a túa originalidade, en este caso a casa e Curtis e todo o demais. O sea que a través dun simple cuadro que alguén pode criticar como, bueno, algo que, en fin, pintura moi propia de esa señora, moi elemental, en fin, pero aí temos un Arturo Souto que é o mundo parisino, é Toulouse-Lautrec, non? Xa non está en lienzo, está nun cartón, unha pintura casi un gouache, moi aguado, pero vese que aí hai un gran creador. E eu, de verdade, valoro moito isto, porque sabémoslo ben, e aquí hai persoas que están dedicados ao mundo das galerías, hai algo moi subterráneo, non?
e eu vin grandes anticuarios, galeristas, con obras magníficas de pintura e de escultura galega. E Filgueira Valverde dicíame, métase nese mundo, conozco ben para saber como anda o panorama. Por eso que as institucións recollan todo o que significa o idioma das formas, como é a pintura ou a escultura, están recollendo aspectos desa palabra que hoxe hasta costa dicila, que é a marca da identidade, e a identidade a marca particular a universalidade. A palabra universalidade significa unidade na diversidade, universidade significa eso, e indudablemente pois hai que defender todas estas cousas de marcas, de artistas con aventuras e desventuras detrás de cada obra. Non? Vou aproveitar este momento desta descripción que estás facendo para formular os tres, vou comezar por Manuel, unha pregunta, son consciente que complexa, porque son 40 obras, algunha pola que se decantarían? Temos aquí este fantástico cuadro de Jorge Peteiro que están vendo todos os nosos seguidores, co Parlamento de Galicia, un cadro moi apropiado para este encontro. Que obra elexiríades polos argumentos que cada un considere obras, algunha selección vosa particular, destacando algunha destas obras? Bueno, a ver, eu aquí teño dúas funcións. Unha institucional, en representación da Real Academia Galega de Belas Artes que presido, e outra que en este momento me parece máis importante, que é como artista. E como artista que participo na colección do Parlamento e con moita suerte para min e tamén en esta mostra. E entón eu quería facer, se me permites que varía un pouco a túa pregunta, quería facer unha observación que tamén me parece moi importante e que creo que ata agora non se considerou, e é que esta colección e a colección do Parlamento, o traballo que fai o Parlamento, no cual Miguel Santalices, o seu presidente, ten unha grandísima importancia, está tamén en unha laboura que é moi importante para os artistas actuais, para os artistas contemporáneos, en un momento en que hai grandes dificultades para moitos eles para vivir do seu traballo, en donde as galerías sufren tamén dificultades para a venda, e sobre todo a partir da pandemia houve un problema que se estendeu nas galerías, en donde gran parte desa obra, digamos, en formato non menor por calidad, sino menor en cuanto a cuantía, etc., pois perdeu un pouco ese comercio que era o sustento de moitos dos compañeiros meus artistas. Entón, eu creo que o Parlamento, en un momento determinado, cumple tamén con unha laboura moi importante cada vez que lle adquire unha obra a un destos artistas, porque moitas veces solucionalle unha gran parte do que é a súa subsistencia ao longo do ano. E iso tamén hai que consideralo e hai que darlle unha importancia moi grande, porque aparte de que pasa o filtro, ese filtro de calidade, en donde a nosa academia ten unha representación importante, cumple tamén ca función de mercarlle esa obra, o cual é unha solución de supervivencia para moitos artistas, porque hai que estar en este mundo para saberlo. Moitas veces pensamos, bueno, o artista vive de arte, non? Gustalle ir ao estudio, gustalle pintar, pero os artistas todos pasamos por moitos momentos en donde levantaste pola mañán, te vas ao estudio e empezas a pensar non só en pintar, sino en como podes pintar ou en como podes vivir. É un problema diario. Eu teña un amigo que decía, un artista cando se levanta pensa, a ver, aquella podo vender un cadro para poder vivir. Entonces, en este sentido, esta colección do Parlamento cumple tamén esa función que é moi importante. E eu en eso, de novo repito, agradezo ao presidente do Parlamento, a esta colección do Parlamento,
os propios comisarios que fixeron a selección, ese punto de non só de adquisición, senón tamén de visualidade que lle dá a esta mostra e o Parlamento a estes artistas, porque isto significa que estar en esta colección non é baladí, non é circunstancial, é porque hai un interés. E ese interés vai a repercutir no traballo e vai a repercutir moitas veces na cualificación de un artista e na súa propia sustentabilidade, non? E iso é importante. E entonces, é interesante o apuntamento, pero agora... E xa para rematar, non me fagas como artista que elixa obras, porque, bueno, vou decir o nome, Arturo Souto. A ver, Felipe Senén, o presidente, varias, algunha que destacarían desas 40? Esta mesma, como dicíamos? A mí son todas boas, pero vamos, se hai que quedarse con dúas ou tres, pois vamos a ver, eu quedaríame co O Can Azul, é unha obra de Xaime Quesada, que, bueno, gústame moito. Quedaríame cunha de Lugrís, que é tamén unha obra moi interesante. E, hombre, vamos a ver, vou dicir 4, porque estando aquí Quintana Martelo non o podo deixar fora, porque Quintana Martelo Eso é trampa. Non é trampa, pero creo que hai poucas persoas como Quintana Martelo que sean referencia no que é o hiperrealismo. Entonces eu a Quintana Martelo metería entre, bueno, a súa obra destaca moito aí, como non tamén, pois está Antón Lamazares, que ten unha obra extraordinaria, que, bueno, é un pintor tamén de referencia. Pero eu, o máis importante de todo do que fixo a Academia e que nos fixo o Parlamento, e con isto eu xa remato a miña intervención, foi nós estábamos obligados a facer un exercicio de transparencia tamén, e ademais se nos reconoce ahora como un dos parlamentos máis transparentes de España, como dixo o outro día o programa que nos dedican por o 25 de xullo. Había moita rumorología na calle, como estaban as obras no Parlamento. Si se lle había comprado un artista tanto e a outro non se lle había comprado prácticamente nada. O primeiro que tiñamos que facer era catalogar a obra. Ese foi o gran esforzo cando eu accedín á presidencia e dixen, vamos a catalogar a obra e señalar en que situación está cada cuadro. Este está comprado, este está en depósito, este está donado, este tal. Eso foi un exercicio de transparencia que estábamos obligados, fixémolo, e a xente quedou moi sorprendida, porque do que se decía o que hai, nada de nada. O día e a noite. Pero era un exercicio de transparencia. E agora temos que volver a facer outro. Ese catálogo xa quedou desfasado. Este é o catálogo grande, porque mercamos moitas obras nestes últimos anos. E eu tamén creo que é obligación agora actualizar ese catálogo e xa nos vamos a por a elo, xa falei co presidente da Academia, porque agora vos tocará tamén a difícil tarefa de escribir, que será un catálogo xa razonado, unha vez que nos fixemos o exercicio de transparencia de como está cada cuadro, agora podemos profundizar xa nos artistas cun catálogo moito máis razonado. E iso será a futura encomenda que terá a Academia. Eu sei que é complicado, pero, bueno, agradecemoslle moito que fan por nós e polo arte tamén. Eu tamén quero lle dar as gracias a vos, non sei se esta é a miña última ou non, pero ainda queda, bueno, pero quería agradecer porque isto visualiza moito tamén o noso traballo e o traballo dos artistas que están aquí. Porque creo que Felipe Senén tamén se vai animar a mencionar algunha que estaba repasando aí no... A mí xa me escolleu aí o presidente Santalices, non os que me gusta, pero si é certo, home, non podemos esquecerlle, eu collería o xa, porque anda moi escaso facendo un homenaxe a Coruña a Llorens, por tanto que significou tamén en Galicia neses momentos de rexurdimento. É como non un grandísimo pintor,
autor con moi pouca obra e está moi ben representado desas paisaxes que tamén se sinte o outono, cas fumeiradas e tal, que é Xavier Pousa, grandísima persoa, non? E como non o que está ali enfrente, o Su Casas, que creo que é unha gran obra del, está no Parlamento, non? Ese mundo da feira, da romería, retomando cousas xa tratadas por Laxeiro, non? Imos abrir agora unha quenda, como dicíamos tamén, para que o público que hoxe aquí nos acompaña igual ten algunha cuestión que plantexarlle o comisario ou ao presidente do Parlamento ou da Real Academia Galega de Belas Artes, das súas opinións, se viron ou non viron aínda, se só viron as obras desta planta. Lembraremos as datas, 31 de agosto aínda tempo para visitala. Ao fío do que dicía nesta última intervención, presidente, a filosofía posta é clara, vaise seguir achegando, non? Esta, en concreto, a nosa arte, toda a colección a todos os galegos e galegas, non? Sí, a nosa filosofía é esa. Vamos a ver o que podemos negociar. Pode Madrid sería un gran sitio para levar esta mostra e ora porémonos ao traballo de facer, pois, ampliar o que foi ese primeiro catálogo, pois ora facer un segundo razonado. E sempre, por suposto, e hai que deixalo claro, e o digo en todas as inauguracións que fago, que xa non foron poucas, a xenerosidade dos artistas. Porque non estamos falando aquí de precios, o sea, cando a Academia dá o visto bo, dice, sí, ese tributario de estar no Parlamento, aí entra o proceso de negociar quanto custa esa obra. E eu, máis ou menos, voume informando así como andan as cotizacións. E xa cando me sento con eles e digo, nós só temos isto, pero cando eu lle digo isto é o 60% máis barato do presupuesto inicial que eles teñen como... Entonces, eso é unha generosidade que non a podemos esquecer. Eu sei que eles tamén, para eles é un orgullo ter unha obra no Parlamento, pero claro, ao mellor unha obra que empece en 100.000 euros que acabe ao final en 40.000, hai que reconocer que é unha rebaixa absolutamente, bueno, pois moi grande. Entón, ese esforzo eu o reconozco a todos eles. Non sei se animarían, antes de escoitar brevemente, como dicíamos ao público, a animar os seguidores de La Voz de Galicia, os que están seguindo este encontro digital, a que durante as próximas semanas, durante todo o mes de agosto, que se acheguen ata a Fundación, de luns a sábado, un horario de mañá e de tarde. Que lles dirían? Algún quere animarse para lanzar así algún convite? Manuel. É a colección do Parlamento, é a Casa dos Galegos. O Parlamento é unha representación plural, non é dun partido, non é de naide en particular, é a Casa dos Galegos. E entón, esta colección é dos galegos, é de toda Galicia. Por lo tanto, coñecer este patrimonio que é da terra, que é da nosa Galicia, é importante e, ademais, a representación que hai de artistas. Pódese decir, efectivamente, que poden faltar nomes, pero hai moitos que están. E entón, coñecer isto é coñecer o noso patrimonio e é importante coñecerlo, porque moitas veces hai unha cousa que a min, que viaxei un pouco, sempre me asombra a falta de esa especie de como de medo ou de sensación como de temor que temos moitas veces en Galicia a protexer o noso, non? Eu sempre cuestionei en moitos casos aos centros específicos de arte que lle prestaba máis atención o de fora que o de aquí. E aquí hai unha grandísima calidad creativa, pero unha enorme calidad creativa. E moita dela está representada no Parlamento. E entón, iso é importante. Por lo tanto, coñecer esta colección é coñecer a arte de Galicia, ou por lo menos unha grande parte da arte de Galicia, e é coñecer, sobre todo, unha obra que é de todos, porque calqueira que veña aquí pode dicir, esa obra tamén é miña.
Un bo motivo. Felipe, brevemente, presidente, algo máis antes de... Eu diría así brevemente que é un símbolo de vitalidade e de madurez. Isto xo había na historia de Galicia. Aí estaba Emilia Pardo Bazán asesorando no Concello da Coruña a crear unha boísima colección, pero creouse naquela época, non se continuou. A propia Diputación da Coruña ten unha moi valiosa colección, pero paralizadas. E entonces isto é un xeito de normalizar con alegría, máis alá de certo aburrimento, pois espacios de palabra, de burocracia, de ir e vir, o que dixo Quintana, de darlle vida e ansia, palabra tamén moi expresiva, aos creadores que están aí nunha colección importante e cuidar esta posta en escena como se está facendo, gracias tamén á banca con estas axudas e aos que colaboraron tamén, que deben de axudar e incluso enseñar máis as súas propias coleccións, que son magníficas. E son unha inversión, que escoitamos moitas veces, eu estuve de técnico de cultura na Diputación da Coruña e escoitei moitas veces, é que a cultura non vende nin dá votos. A arpa emociona se aparece o arpista que sepa tocala ben, igual que o lacón con grelos, igual que tantas cousas que se lle poñen ansia, saber e cariño, triunfan, senón somos un país aburrido e triste que non vimos a ningún lado. Xa non digamos a arte, non? O que pode dar de sí un creador. O que fixo Picasso, que tamén me diu moita lástima, e a todos os poderes públicos, que mentras aquí facíamos unha grandísima exposición sobre Picasso e La Coruña, os catalás levábannos por nada, casi por 100.000 euros ou así, o cuadro das pombas que pintou Picasso e o pai, sabendo que é o símbolo mundial da paz que nace na Coruña, a pomba, que podía ser un icono como a Torre de Hércules. O sea, que hai moitas cousas que ainda están aí que hai que saber poñer cultura e creatividade. Por iso, este principio que se lanza dende o Parlamento hai que cuidalo. É que a cultura dá votos e a cultura vende, tamén é certo, pero faltan os bons xestores de todo isto, non? Sumamos, presidente, un motivo máis para visitar esta mostra durante o mes de agosto. Eu creo que está ben explicado, sobre todo tamén Quintana creo que o dixo moi ben. Isto é unha obra de un patrimonio de todos, porque isto o único que nos compete a nós é tomar unhas decisións sobre un diñeiro que é público, que facemos o esforzo de invertilo en cultura, como é neste caso, pode ser en pintura ou unha obra de arte, porque entendemos que así é como se forja tamén pois a identidade dun pobo e a súa historia. A historia do Parlamento é desde o ano 1981 e o que o animo é a que conozcan a secuencia no tempo de como se foron adquirindo estas obras e, por suposto, tamén, moi importante, que nos veñan a visitar o Parlamento a Santiago, que, bueno, é un edificio emblemático, penso que o temos moi ben cuidado, sentímonos moi orgullosos do Parlamento que temos, e eu os invito a que coñezan as nosas instalacións e o arte que hai ali, e os deputados e as deputadas e os traballadores que, en definitiva, estamos para facerlle a vostedes a vida máis agradable, polo menos é o que intentamos. Bueno, alongámonos un chisco máis do previsto, pero anunciábamos ao inicio que íamos a abrir unha quenda pequena para que o público xa aquí presente neste foro no que pois debullamos todo o que hai detrás da nosa arte, desta exposición da colección do Parlamento de Galicia. Creo que decía Felipe Senén aí un intre, non só representación da Cámara Galega, tamén do mundo artístico, hoxe aquí con nos, así que non sei se queredes deixar a vosa opinión, algún comentario, algunha pregunta a algún dos protagonistas. Por aí había... Sí, por aquí. Pois adiante. Bueno, moitas grazas por esta charla que acabades de compartir con todos nós. Grazas á Voz de Galicia por organizar este foro, grazas ao Parlamento de Galicia, a Miguel Santalices, o seu presidente, por tomar a iniciativa de compartir con todos os galegos a través das 7 principais cidades esta pequena mostra de todo o que a colección, a gran colección que ten o Parlamento, como acabades de debuxar aquí entre os tres. E eu quería trasladar unha pregunta ao presidente do Parlamento neste caso. Miguel,
cal sería a túa visión ideal ou cal sería a colección ideal que crees que o Parlamento de Galicia, que nos representa a todos, debería de ser, como debería ser esa colección do Parlamento dentro de 15, 20 anos? Porque aquí falouse, creo que a colección está conformada, non sei se únicamente, pero principalmente por escultura e pintura, pero non sei se tendes previsto, estades valorando ou se está contemplando tamén incorporar outro tipo de manifestacións de disciplinas artísticas. Esa era a miña pregunta. Grazas. Home, a min gustaríame fundamentalmente que se tuvera en conta todo o que fixemos. Falar de arte é complicado porque as tendencias son cambiantes, pero eu creo que no futuro hai unha gran decisión que tomar e esa xa non creo que me competa a min ni que lle competa aos diputados que estamos hoxe no Parlamento, que sería si solamente poden entrar no Parlamento obras de pintores galegos. Esta é unha decisión que a mí neste momento me sobrepasa e que, polo tanto, non nos vamos a meter nela, pero se algún momento... E ao mellor estou pensando xa non tanto en pintores que estuveron ou que sean galegos e agora non vivan en Galicia, que ese tamén podía ser o caso. Esa é unha das cuestións que habrá que matizala no tempo. E outra cuestión que habrá que matizar co paso do tempo, e iso tampouco nos tocará a nós, pero son preguntas que irán no aire, é nós, por norma, solamente lle compramos os pintores, os artistas, vivos ou os seus heredeiros. Nós non lle compramos a galerías, porque entendemos que eso, habendo tal, pero comprendo que esa é unha decisión que hai que valorala, porque as galerías tamén teñen o seu traballo, teñen unhas boas coleccións e teñen, a veces, obras que poden ser interesantes para o Parlamento ou para calquera outra institución. Pero hoxe, tal como está eso contemplado neste momento, temos a limitación de solamente poderlle comprar os artistas vivos. No seu momento hubo algunha que se comprou algunha galería, pero foi na época fundamentalmente creo que era de Vitorino, pero depois cortouse. E neste momento hai unha clara decisión de non comprar en galerías, decisión que no Parlamento, como ben sabedes, estando de acordo todos os grupos e estando de acordo, son decisións que se poden cambiar. Por lo tanto, eu creo que eso son dúas reflexións sobre as que teremos que falar no seu día. Quen dice de outras obras, estou pensando, por exemplo, en pintores que poden ser vinculados a Galicia que non son galegos, pois pintores que son fillos de emigrantes. Esos habría que consideralos ao mellor como gallegos, ou estou pensando, gracias á estreita relación que temos nós con Portugal, este aixe que temos aí, pois hai tamén artistas portugueses neste momento moi interesantes que puderan ser, puderan ter a súa obra no Parlamento. Pero esas son decisións de futuro que xa a nós xa nos chegou co de hoxe. Bueno, pois... Con estas reflexións rematamos. Grazas aos tres por acompañarnos, por presentarnos e por presentarlle tamén os seguidores e lectores de La Voz de Galicia que hai detrás desta mostra, en particular da colección do Parlamento de Galicia en xeral. O dito ata o 31 de agosto, horario de mañá e tarde, na Fundación na Coruña, de luns a sábado, posibilidade aínda de visitala. Teñen moito tempo aínda por diante. Felipe Senén López, comisario da exposición, grazas por acompañarnos. Manuel Quintana, grazas tamén, o presidente da Real Academia Galega de Belas Artes. Graciñas ao presidente tamén do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, grazas tamén por acompañarnos. Gracias a vos por o vosso interés. Grazas a todos vostedes a visitar esta mostra.